Ola, son Daniel Lucas Teixeira Mosquera, son o comisario desta exposición Arquitecturas Añoradas ao Peirao no Museo das Mariñas. Trátase dunha exposición centrada nesa zona tan transformada no século XX do Peirao, zona extramuros de Betanzos, moi emblemática, moi representada por artistas, narrada por escritores, etc. E que pois tiña como elemento significativo sobre todo a Ponte Nova, a antiga Ponte Nova, todo o casadío, a fisonomía arquitectónica mariñá característica das casas e a paisaxe natural pois con ese estuario de agua previo que existía antes da construción da vía férrea. Para afondar nesta exposición, pois primeiramente fixe un traballo de investigación que foi realizado para o proxecto denominado tamén Arquitecturas Añoradas do Grupo de Investigación Ideas da Universidade de Santiago de Compostela, ao que pertenzo. É un proxecto financiado pola Agencia Estatal de Investigación que tivo tamén como resultado pois unha publicación en forma dun capítulo de libro. Para ese traballo, como digo, partín de unha grande cantidade de documentación conservada no Arquivo Municipal de Betanzos, tamén noutros arquivos, especialmente no Arquivo do Reino de Galicia, porque é ali onde se conserva o proxecto de demolición da Ponte Nova, acometido no 1971, e non somente documentación, tamén tratei outro tipo de pezas de museo, fotografías de distintas coleccións públicas e privadas, etc. Bueno, logo de todo iso, o resultado, como digo, para o libro tamén se plasmou ca realización dunhas restitucións en 3D grazas á intervención, á colaboración do Centro de Infografía Avanzada de Galicia, concretamente con Carlos Paz de Lorenzo, informático que realizou pois esas restitucións que están expostas nesta sala xunto con coa documentación. E todo iso é o que se mostra nesta exposición temporal que vos animo, sen dúbida, a coñecer, a mergullarvos, nunca mellor dito, nesas antiguas augas bañadas do Peirao.